Ribadumia sumouse á celebración da Semana Europea do Deporte. Dende o pasado sábado as actividades deportivas mobilizan aos veciños de todas as idades. Nos entendemos que o deporte é algo fundamental para os nosos nenos e para os que non son tan nenos, para os nosos pais. Nos tratamos de que os nenos tiren máis polos pais para que poidan facer deporte. Entendemos que o deporte é moi importante. A Semana do Deporte culminará este sábado cunha gran cita. O auditorio acollerá a segunda festa do deporte na que o Concello recoñecerá o labor das diferentes entidades deportivas do municipio. Pois se lle vai a facer un recoñecemento á súa labor deportiva durante todo o ano. E se van a entregar unha serie de, medallas, unha serie de recoñecementos a eses deportistas que eles mesmos, os deportistas, e unha comisión do Concello de Ribadumia, pois de alguma maneira seleccionan. Pero antes desta gran cita, as actividades están sucedéndose en Ribadumia. Esta mañá o Concello inaugurou a exposición de Pontevedra a Río, promovida pola Deputación de Pontevedra, e que é un recoñecemento ao traballo dos deportistas pontevedreses que participaron nas Olimpiadas de Río 2016. De fomentar o deporte e de que nos queden un pouco máis na memoria, porque pensábamos que unha mostra de 15 días non era o suficiente para recoñecer todo o esforzo, o sacrificio, a lucha que teñen os deportistas durante tanto tempo de sacrificio, de entrenamiento para chegar a unha Olimpiada, que xa é moi importante chegar a unha Olimpiada, pero, e despois conseguir medalla. Para o Concello esta mostra é un xeito máis de promocionar o deporte entre a mocidade e promover o benestar social que trae consigo a práctica deportiva.